Iso é unha evidencia que todos sabíamos e mesmo anticipamos durante xa hai anos, non? Pero o que resulta difícil de entender é que se pretenda convencer a cidadanía de que un pasiño adiante pode compensar seis grandes saltos atrás. É difícil avanzar así, moi difícil. No caso da Consellería de Educación, recordemos que este goberno é responsable de recortar en 600 millóns de euros os recursos disponibles para este servicio. Pero máis que un paso adiante, como fixen antes referencia, estes orzamentos son un tropezón. Tropezando tamén se avanza, o que pasa que, para rematar, dando cos fuciños no chan. Polo tanto, o goberno galego construe o relato da recuperación en base a un gran tropezón. Porque estos orzamentos, os orzamentos previstos en materia educativa e cultural, son un auténtico desatino. Un desatino que prioriza os investimentos en elementos que non garanten a mellora dos servicios educativos e do modelo cultural do noso país, que é para o que teñen que estar previstos e recollidos. Vou a referirme a estos desatinos. O primeiro gran desatino, dende o noso punto de vista, é que nestes orzamentos o goberno galego incrementa os recursos destinados ao ensino privado en 6 millóns de euros, alcanzando a cifra récord neste exercicio orzamentario de 243,1 millóns de euros, co que o goberno galego chegará a esa cifra, 1.000 millóns de euros para o ensino privado ao final desta legislatura. Un ensino concertado que incrementa unidades e profesorado, seguindo a senda contraria do que lle sucedeu ao ensino público, que reduciu profesorado, unidades e escolas. Incrementanse os recursos para o ensino concertado en todos os niveis, pero quixera facer referencia a un especialmente, que é o caso dos centros privados de formación profesional, que incrementan os seus recursos en 2 millóns de euros. Creía recordar que o grande argumento da dereita para a existencia dos centros concertados era garantir o acceso ao ensino básico da cidadanía porque non había suficientes centros e nun determinado momento histórico foi necesario concertar unidades. Pero por que se concertan unidades no ensino posobrigatorio? Por que se potencia precisamente os concertos na FP? Porque a grande aposta deste goberno é a FP a través da privatización do ensino da formación profesional. Máis de 2 millóns de euros de incremento. Segundo desatino, blindaxe dos orzamentos da religión. O ensino da religión mantén 27 millóns de euros, a pesar dun descenso da matrícula continuado que alcanza o 40% de descenso medio da matrícula nos últimos 10 anos. Como é posible que se manteñan orzamentos na religión mentres descende a matrícula? Como se pode justificar ese desequilibrio? Terceiro desatino, priorizan o gasto na construción de novos centros frente ao gasto en mantemento dos centros. Dende noso punto de vista, isto é un erro grave nas prioridades. Os recursos para o mantemento dos máis de 1.300 centros de ensino cunha idade media superior aos 25 anos, en todos os casos, deben de ser a prioridade, posto que teñen evidentes eivas que foron denunciadas sucesivamente nesta comisión. Pois ben, o gasto para mantemento de centros diminúe en 700.000 euros, o cal, dende o noso punto de vista, carece de argumento, a non ser que o argumento sea electoral, donde a obra nova, evidentemente, vende moito. Pero veremos a súa execución e o comprobaremos máis adiante. Cuarto desatino, recortes al vaso no financiamento estrutural das universidades. O temos dito neste caso. Recortan en 13,5 millóns de euros o financiamento estrutural, comprometendo seriamente a suficiencia financiera das universidades, que evidentemente é como se garantiza co financiamento estructural. Quero remitirme a un informe do Tribunal de Cuentas presentado en datas recientes onde recolle que o descenso do financiamento público das universidades decreceu nun 17% na anterior legislatura, período 2008-2012. Polo tanto, a senda vai a ser agudizar, incrementar este recorte financiero no sistema universitario. Quinto desatino, recortan en 2,3 millóns de euros as axudas a contratos predoutorais, cifra exacta que recollen estes orzamentos e que derivan este importante recorte na desaparición de bolsas predoutorais, como denunciou nesta Cámara Alternativa Galega de Esquerda en base a non axudicar todas as que estaban previstas. Sexto desatino,
Recorte salvase nas axudas para a contratación de investigadores e tecnólogos. 4,6, 4,7 millóns de euros menos. Supoño que esta é a grande aposta pola investigación como piar do desenvolvemento para o país. Evidentemente, se o relato que pretende construir o Partido Popular é o escenario da recuperación, a investigación deberá de ser un elemento central do seu pulo orzamentario. Pero evidentemente non é así, e iso é precisamente ao que nos referimos cando falamos de que se equivocan nas prioridades e se equivocan nas necesidades deste país. Sétimo desatino. Potenciación da política cultural centralizada na Cidade da Cultura, que incrementa esta, sí, a Cidade da Cultura, o seu orzamento en 2,3 millóns de euros, pero que se facemos un balance do orzamento que absorben a Cidade da Cultura e a GADIC, chegamos á conclusión de que estas dúas entidades absorben o 32% de todo o orzamento cultural do país. Fáganse unha idea do impacto orzamentario, das consecuencias que ten que dúas entidades, dendo noso punto de vista absolutamente ineficaces na dinamización do noso tecido cultural, absorben o 32% dos nosos orzamentos en materia cultural. Unhos orzamentos, señor conselleiro, que diminuíron nun 60% dende que este goberno chegou ao poder. Polo tanto, dificilmente se poden compensar seguindo esta senda, seguindo esta, dendo noso punto de vista, desafortunada línea orzamentaria. Oitavo desatino. Mantemento dos recursos á Fundación Camilo José Cela. 257.000 euros que se manteñen ano tras ano, a pesar de ser unha fundación investigada, con importantes cargos ao seu frente imputados, cun membro do propio Consello de Contas que está mantido no seu posto despois de ter incurrido presuntamente en importantes delitos. Dendo noso punto de vista, a Fundación Camilo José Cela non reúne os requisitos para absorber esta cantidade de recursos públicos, cando, dende logo, é sospeitosa de non prestar as funcións que ten que ter unha fundación pública de carácter público. Noveno desatino. Abandono do patrimonio galego evidente. Un recorte de 848.000 euros nese capítulo de protección e mantemento do patrimonio galego. Os exemplos son sobrados. Cova de Irós, Campo Lameiro, o noso patrimonio costeiro, petroglifos, xacementos. Dende noso punto de vista, é evidente o abandono do noso patrimonio artístico, cultural, arquitectónico, dende calquer punto de vista. Décimo desatino, remato con este decálogo de desatinos, cun dos que consideramos que é máis importante. Conxelación dos orzamentos no fomento da lingua galega. Vostede o recoñeceu cun incremento, permítame chamarlle simbólico, creo que son xeneroso con ese calificativo. O programa 151A de fomento da lingua galega mantén o seu orzamento con respecto ao ano 2015, o que na práctica, como decía, unha conxelación, e dende o noso punto de vista é unha clara mostra de como incumple o goberno galego ese compromiso co que se presentou vostede, señor Román Rodríguez, como adalide da búsqueda do consenso, pero que na práctica é pouco menos que unha provocación tentar descenificar un discurso de recuperación orzamentaria e non potenciar un dos elementos centrais da nosa cultura, da nosa identidade como povo. Se de verdade hai un escenario de recuperación orzamentaria, se de verdade estos orzamentos son expansivos, non ten explicación que non se incremente o orzamento, dende logo, para o fomento da lingua galega, a non ser que se pretenda incurrir nesa provocación a que facía referencia ao principio a todos os galegos e a todas as galegas. Polo tanto, estes orzamentos poderíanse resumir nestos desatinos, son un auténtico decálogo antieducativo e anticultural, polos motivos aos que me referín. Son os orzamentos que desvían claramente as prioridades e as necesidades do país, polo tanto son un disfraz, o disfraz máis caro do mundo, un disfraz de 100 millóns de euros, un lifting para este goberno nunha fase de fin de ciclo da dereita, de fin de ciclo do Partido Popular e, dende logo, de evidentemente escenario de cambio político. Porque pese a estes esforzos, pero pese a estes agónicos estertores da dereita en Galicia, a ciudadanía xa non cree ese relato da recuperación. Poño yo un exemplo moi claro.
¿Cómo é posible que se intente convencer a xente de que se está nunha senda de recuperación e, sin embargo, se conxelen os orzamentos dos servicios complementarios, libros de texto e comedores escolares? Precisamente, aqueles nos que as familias teñen máis dificultades. As familias, a final de mes, no que teñen máis dificultades é para asumir aqueles servicios nos que a dereita implantou copagos. Se de verdade queren vostedes mellorar a situación das familias, iso dice agora o señor Feijóo, que o problema do Partido Popular é un problema de comunicación, que non se supo facer chegar ás clases populares esa recuperación. Pois se de verdade queren facer chegar ás familias a recuperación, actúen sobre os servicios complementarios nos que activaron copagos, para que así as familias podan recoller esa mellora. As prioridades, decía ao principio, e con eso remato, señor presidente, gracias pola paciencia, deben ir por unha senda contraria que sigue o goberno galego. Dende o noso punto de vista, potenciación dos servicios complementarios, o decía antes, a través de eliminación de copagos e volta ao sistema de préstamo universal que era máis económico e garantista para as familias, e entorpecía moitísimo menos a organización e funcionamento dos centros que cos seus chamados bancos de libros están sumidos no caos. Aposta seria pola formación e a innovación, novos programas educativos, impulso de novas metodoloxías, aí sí está a calidade do ensino, mantenemento dos centros, das instalacións educativas existentes que teñen, son antigas no noso país, porque, lle decía, teñen unha idade media superior aos 25 anos e, polo tanto, esa é unha prioridade importante, construir un modelo cultural descentralizado, traballar, fomentar, impulsar a cultura de base, os circuitos culturais, a diversidade dos sectores culturais, o libro, o audiovisual, o teatro, a danza, o cine, a música. É aí onde de verdadeiramente se pode revitalizar a cultura do noso país. E, finalmente, cambio da política lingüística do noso país. Recupere a senda do diálogo, recupere a senda do impulso pola lingua, que é o que quere o povo galego, e transforme esa promesa en recursos orzamentarios. Do contrario, os seus orzamentos non serán creíbles, señor conselleiro. Ague, dende logo, non os vai a creer. Máis nada de momento. Moitas gracias, señor Vázquez, señor do Casal, que non vos tede que ir a 13 minutos tamén.